Cabreouse tamén, eu cabreime con el sin culpa, porque o home non tiña culpa, o home chamaba a un lado e outro, os medios non acudían e estaban ao lado. Entonces, bastante cabreados toda a noite, porque despois de estar pasando sin dormir e intentando pois que non che respondan, me decepcionou bastante. Pero que medios non acudían ás casas ou Non é ás casas, nós escapousenos o lume por minutos que viñamos aquí a falar cos da UME. Primeiro chamei a conselleira me dixo que iba a resolver. Eu quero pensar que sí que intentou resolver. Logo me chamou o jefe de servicio, me dixo que estaban resolvendo e tal, ao rato me dice que está resuelto. Dali media hora volveme a chamar, oye, que monto vai la cosa e tal. Seguimos igual. A hora seguinte seguíamos igual, entonces xa nos cabreamos, viñamos aquí a falar con eles. Nos dicen que non teñen orden de intervenir, que non poden intervenir. Vale. Entonces eu sinto moito, pero teño que estar algo decepcionado da noite porque moita xente que pasou sin dormir e con medo nas casas é verdade. Hacia o camiño que baixo no Mosteiro do Cabeiro para proteger que non pasara o lume de cabalas. Pero quedou unha brigada, polo menos aquí no aparcamento de Peizás, viñamos a falar con eles e foron os que me dixeron que non tiñan orden de intervenir. Entonces, a min eso me extrañou bastante, porque se están aquí, se non teñen orden de intervenir, a que ven? Logo, había 3 motobombas que estaban aí abaixo, dúas na carretera central e unha na arriba donde estábamos casi todos. E preguntamos ao de arriba, oye, pero que pasa? É mellor que nos subas para ali arriba hacia o prado aquel, porque vai nos a vir o lume por arriba e que non nos chega ás casas. Dice o tío, non, estoy fuera de horas e non puedo actuar. E bueno, entonces, pero que facedes aquí, macho? O sea, moita impotencia, non? Es que cabrearte é non che queda solución. Entonces, ves que está ardendo todo, cos medios ao lado, que non podes botar mal, digo, pues bueno, apague, vámonos. Vai vir o presidente da Xunta, Tati? Eso me acaban de comentar. Vaille comentar esta... Sí. Eu comento yo a todos, eu son claro, conciso e claro. Non quero que pensen que ando... Non, eu sei o que pasou toda a noite. Comigo había máis xente. Estaba a Guardia Civil tamén, que digo eu que che digo que traballou con nós arreo, igual que os das Pontes, os bombeiros das Pontes, que estuveron toda a noite con nós.